moi bo día a todas e a todos. Acompáñame Rogelio Canedo, que é o responsable de cartografía da área de urbanismo deste Concello, da Concellería de Urbanismo, porque vamos a presentar as novidades, unhas novedades moi importantes no xeoportal. Realmente temos un novo xeoportal que, como creo que moita xente sabe, é unha ferramenta que leva funcionando con éxito, con miles de visitas nestes últimos 4 anos que son os anos da súa existencia. Bueno, acompáñanos tamén Charo Soltero, non está Salvador García Bodaño, que con Rogelio estiveron traballando nesta transformación, e está aquí tamén acompañándonos. Bueno, grazas a esta ferramenta, o xeoportal, tanto administracións como empresas ou particulares acceden con un simple clic a toda a información urbanística e cartográfica do noso municipio de Santiago de Compostela. E agora, hoxe, Rogelio nos vai a presentar unha nova versión con unha funcionalidade e deseño moi mellorado que, por exemplo, ten unha interface moito máis amigable, configurable que a versión anterior. O acceso á información catastral vai a ser directa, simplemente sinalando o punto no mapa. O rexistro de planeamento mellora considerablemente, onde se pode ver tanto a normativa xeral como o aplicable ao elemento que se desexe consultar e, por suposto, descargar os documentos de planeamento refundido que lle afectan en ese punto concreto do noso territorio. As descargas de cartografía, onde xa non é preciso descargar como antes todo o termo municipal, agora podese tamén, sinalando unha zona, se obtén xa soamente esa información puntual nese ámbito concreto. Existe tamén a posibilidade dun novo comparador de mapas antigos. Sabedes que temos aí un patrimonio colgado no xeoportal de todo o coñecido, de toda esa cartografía valiosísima, a unha resolución fantástica, que están aí todas colgadas no xeoportal. Tamén existe a posibilidade de facer un cálculo de rutas. Nesta nova versión creouse unha zona privada onde se pode mostrar máis información privada con acceso restringido a distintos perfis de usuario, e os videotutoriais para aprender a manexar e a sacar todo o rendimento a este xeoportal. Dende logo, convidamos a toda a cidadanía a visitar este sitio web, e, como sempre, está na nosa dirección xeoportal.santiagodecompostela.gal. E pasolle a palabra a Rogelio para que nos faga unha exposición máis pormenorizada e nos vaya ensinando a través da web todas estas novidades do noso xeoportal. Sempre estivemos moi orgullosas da sección de cartografía. Creo que é probablemente un dos servicios máis modernos e con máis recursos de todo o territorio nacional. Realmente podemos presumir, sin ánimo de caer en nada, que non sexa un recoñecemento obxectivo desa realidade. Si que en contextos comprometidos, de crise e tal, sempre se apostou por seguir modernizando esta ferramenta tan importante para o urbanismo e para a nosa cidade, como é a cartografía. Entón, pasolle a palabra a Rogelio.
Todo isto tamén é como consecuencia de un gran equipo humano, pois liderado neste caso por Rogelio. Pequeno, bueno, aquí todo é pequeno. A estrutura municipal é cativa, dende logo é bastante máis cativa que hai 10 anos, o sea, e todos sabemos que é así, pero, sin embargo, pois no caso de cartografía se mantén e esperemos que se manteña como ata agora. De feito, Mercedes, olvideme de comentarche para que o dixeras que se está facendo unha actualización de cartografía con unha inversión bastante importante e que quedaron de entregarnos xa mañán o pasado xa un avance, unha actualización da cartografía que foi feita con un vuelo de agosto deste ano, co cal estamos bastante actualizados. Estamos tratando de non perder esa posición que temos como servizo, non? E estou falando dunha escala que trascende moito a do noso país, a de Galicia, senón eu creo que estamos a cabeza de outros servizos como o noso a nivel nacional. De feito, sempre recurren a nós para moitas cousas, non? Por lo tanto, eso, que aí seguimos apostando por cartografía. Bueno, pois o seu portal accédese como se accedía antes desde a página web do Concello. Aquí, se clicamos aquí, temos o novo seu portal. Xa se ve, nada máis empezar, a xente que conocera o anterior seu portal, que o interfaz cambia totalmente. Creemos que se mellorou bastante. Está dividido en 4 partes máis importantes. Antes había 6, pero agora pasámoslo a 4, donde no 1 temos un visor xeral, no 2 están xa visores feitos á carta, que son o que chamamos destacados, que veremos agora. O 3 está dedicado ao tema de urbanismo, e o 4 é onde se poden realizar as descargas da información, que este descargable dentro do... Depois temos un enlace para datos abertos, que ainda está en construcción, os servicios OGC, que vos contaré despois un pouco como é, unhas ligazóns con outras IDE, porque este é o seu portal IDE é unha infraestructura de datos espaciais. Temos acceso a da España, a da Xunta de Galicia e a IEL da Diputación. E uns tutoriais para ver un pouco as funcionalidades do seu portal. Se accedemos, por exemplo, no visor xeral, os visores, máis ou menos, a apariencia é en todos igual. O que pasa é que este ten unha serie de capas, bastantes capas, e os outros xa teñen unhas capas destinadas solamente ao que é cada cousa, non? Podemos cambiar, este é o mapa base que temos, con bastante resolución, pero según o gusto de cada ciudadano ou a información que queiras cargar despois, pois podes cambiar de mapa base, non? Temos un mapa base, por exemplo, aquí como máis clariño, para se vas a poñer información. Temos incluso un que parece semella a cartografía tradicional de liñas. E a ortofoto, neste caso a do 2017, estamos agora para mapear e poñer xa a de 2020. Temos un mapa base sombreado, que con isto debe ser mellor se nos vamos a zonas de fora, que dá unha sensación de relevo, como se pode apreciar. Ten un buscador do roteiro, que xa tiña o anterior, pero este está moi mellorado, o outro estábamos dando, bueno, algúns problemillas. Este compañero, 4 palabras, por exemplo, bueno, non hai que escribir xa nin todo o texto da rúa, compañer 4 cousas, por exemplo, xa temos aquí para Obradoiro, temos estas dúas,
Se vamos á Praza do Obradoiro, e lle tecleamos, por exemplo, vamos ao Concello, que é o número 1, se vamos aquí, lévanos á Plaza do Obradoiro, e se damos o número, se nos leva ao edificio, non? Como decía Mercedes, temos un buscador tamén de catastro, que na versión anterior había que acceder por polígono e parcela, que había que coñecelas, ou a referencia catastral, que é algo que normalmente o ciudadano, ainda que teña propiedades esa referencia catastral, non a sabe como DNI, non? Pero agora isto xa ten unha ventaxa que se pode consultar xa no mapa. Se eu quero, por exemplo, consultar desta edificación, pois xa me dá a referencia catastral e inmediatamente pinchando nela accedemos á sede electrónica de catastro, onde se pode sacar unha certificación, ver a cartografía de catastro. Isto xa é acceso directo á sede electrónica de catastro. Ten tamén unha de cálculo de rutas. Escribimos. Que? Que estoy... Perdón. Teclé isto, non? Aquí, por ejemplo, de Paseo da Quinta 44, queremos ir hasta Obradoiro, hasta a Plaza do Obradoiro, como antes, pues, o número 1, xa me levou aquí. Quero calcular a ruta, pues podo calcular a ruta en coche ou a pé. Se quero ir a pé, vou a calcular a ruta e calcúlame a ruta máis cercana camiñando a pé. Incluso vai marcándome nos puntos en donde tal, pues a la rotonda, toma la primeira salida, tal. Eso. Bueno, e pues puntos de información, cando temos aquí información añadida, eso veremos xa nos destacados. Bueno, decir, que me olvidei antes, que o visor está en galego, en castelán, en inglés. De inicio, cando se arranca, lógicamente aparece en galego, pero se pode ir cambiando para que se... Se vamos a destacados, temos un pouco máis ou menos a información que tiñamos antes, pero agora vinculada a este novo visor. Temos unha de terrazas para ver todas as terrazas que hai en Santiago. Aquí aparecerían pues todas as terrazas, incluso hasta as mesas e sillas, ¿no? E se pedimos información, pues estános dicindo o código de licencia, o bar, o establecemento tal, é de tipo anual, porque isto xa se ve aquí na lenda, que pode ser anual, privada ou de tempada. Quer dizer, vai danos toda a información, incluso os metros cuadrados que ten, pois cada terraza de autorizados. Temos unha de mobilidade que está é novo agora. Aí temos marcado todos as zonas de hora, de residentes, incluso xa temos as cámaras que non están en funcionamento, pero xa está. Aquí estáse vendo, pues, hora azul curta, longa, xeral, mobilidade reducida, que se pedimos, por exemplo, aquí información, xa nos está dicindo que é de mobilidade reducida esa zona, non? Está digitalizadas todas as zonas de aparcamentos de... As terrazas tamén, non? As terrazas, sí, é o que acabábamos de ver antes, as terrazas con toda a información. Este visor de cartografía antigua,
como decía Mercedes, estamos ahora xeorreferenciando incluso máis cartografías que temos, pero estas xa están xeorreferenciadas, porque hai que pensar que estes eran cartografías que estaban en papel, incluso algunhas en tela. Estas, ahora mismo temos todas estas. Por exemplo, se queremos poñer o plano topográfico de Santiago de 1907-1908, que é unha cartografía preciosa feita contratada polo Concello de Santiago. Maravillosa. Eu sempre que presento por aí, en Madrid ou así, sempre decía que isto era unha cartografía 3D. Sí. Porque a xente que ve as cartografías normalmente ponche o número de plantas dun edificio e o número da casa, non? Pero aquí trae o número da casa, o número de plantas e a altura en metros. Sí. Estamos falando de 1907 e 1908. Un nivel de detalle que se conserva ata agora. Pero hasta os regos, todo, os emparrados, era a escala un 500, a verdade que está... Bueno, como vedes, podes ir comparando con esta, ou que imagino que quero comparada con esta do 68. Pois se poden ir comparando distintas cartografías antiguas. Que sirven tamén para facer un análise da evolución e do desenvolvemento urbano da cidade, non? Da cidade e tamén da zona rural. Temos tamén as redes de servicios de auga e saneamento, están todas caso de lenda, aparecen incluso as bocas de incendio, de rego, todas as canalizacións con material e diámetro que ten cada tubo. Estáse usando moitísimo polos profesionais de fora, porque antes acceder a esta información non era nada sinxelo, claro. Había que pedir ás empresas de servicios, pero agora está todo cartografiado. Temos un de titularidade viaria, na que aí se pode ver e consultar o titular da vía, se é do Estado, se é autonómica, se é da Diputación, se é do Concello ou outros. Aparece case a simboloxía co color, pero se lle pedimos información xa nos está dicindo que esta é a Rúa do Hórreo, co código INE, e que é municipal. Estos así destacados solamente son para consultar o que se di o propio emisor, non? Temos un tamén para un mapa escolar, sobre todo para a xente, para saber a que colexios pode levar aos fillos, non? Cando están na escolar. Por exemplo, un que viva en Conxo, pois na rueda de Conxo de Arriba, no número 2, pois que vive aí, se lle di a buscar, está lle dicindo, por exemplo, o Instituto de Enseñanza Secundaria que lle correspondería, se o Eduardo Pondal, os concertados tocaríalle este Divino Maestro, e de infantil, pois o Cardenal Quiroga Palacios. Por exemplo, se vamos ao de Quiroga Palacios, se nos leva aquí, e aquí aparece, bueno, o nome do centro, o código, o correo electrónico, por se queren poñer en contacto, e incluso ten un enlace á páxina web do propio colexio, non? Dixe se ten comedor, se é xornada completa, madrugadores. Isto se fixera no seu día como colaboración ca Xunta de Galicia, bueno, coa Consellería de como Manuel, que era unha persona que estaba moi involucrada en isto. O inspector daquela, eu nese momento era conselleira de Educación e conselleira de Urbanismo. Fixéramoslo daquela e agora, pois, bueno, nos estamos pedindo que se modifique un pouco, porque a cidade dende entón pois creceu moito, e hai barrios que se transformaron
de forma moi importante e, por lo tanto, hai que facer esa revisión que espero se faga pronto. De feito, isto solo ten o Concello de Santiago. Sí. Manolo decía que era unha pena que non se involucraran outros para facelo. Si aí coincidiu un inspector moi implicado, moi sensible e despois, cartografía que sempre está disposta a mellorar, e aí se ve moi claramente a través deste uso que ten que ver ca educación, que é unha ferramenta que sirve para a veciñanza, fundamentalmente, non só para os profesionais do urbanismo que necesitan facer consultas, ou para os historiadores ou calquer persona que venda fora que non conoce nin Santiago vai a vivir a unha zona determinada, quere saber que colexio que corresponde, incluso a distancia en coche para ir aí ou a pé. Bueno, neste caso coincide, non? Pero pois non sei se hai algún, bueno, remataches. Este de parques públicos nada, este é un acceso a de Compostela Verde. Sí. Depois hai este de edificios de interés, que era como siga sendo a mesma que tiñamos antes. Un paseo por o noso patrimonio, non? Tanto a nivel histórico como a nivel tamén da arquitectura contemporánea. A arquitectura contemporánea, faltanos as fotografías, por iso non temos postos. Ahora mesmo temos esta de edificios. Se pode acceder tanto desde o plano como se a xente que non conoce o sitio, quere ver a de Hospital de San Roque, se lle leva aquí e móstranos unha ficha con fotografías e conta a historia un pouco do edificio. E depois temos para licencias de urbanismo que, claro, nunha cidade como Santiago é bastante complexo saber cal é o impreso en cada momento, porque hai como 10 ou 12 impresos distintos en un tipo de obras que se vayan a facer, e según na zona onde sea, porque, bueno, como se pode apreciar aquí, hai un montón de zonas que están catalogadas, non? Que si el perímetro azul, que si el plan especial, que os camiños. Entón, é moi sinxalo, porque con clicar, por exemplo, estamos aquí no perímetro azul, na zona do ensanche, isto non está catalogado, pero isto sí, se vamos, por exemplo, un que está catalogado, pois xa nos di que é perímetro azul catalogado, que ten que ir a informe da comisión asesora, e para cada impreso, según o tipo de obras que queira facer, por exemplo, quere unha información urbanística, ou líneas arrasantes, ou información urbanística, automáticamente che sale xa o documento que podes xa teclear e escribir. Non tens que ir a coller, descargarte a ordenanza na página web, saber, preguntar a ver que impreso é. Aquí simplifica e se facilita directamente toda esa información. Pois, na parte de urbanismo, no punto 3, sigue sendo máis ou menos como antes, pero ten a maiores ahora a función de que te podes descargar os documentos de planeamento os originais, unha copia dos originais. Se vamos a unha zona, por exemplo, aquí, sempre o que nos destacados, o que aparece en color verde é o que lle dá as funcionalidades a este visor. Se pedimos unha información, está nos dando unha información dicindo o ámbito de aplicación que é 2007, a clasificación, así moi somera, pero se pedimos a información a ficha urbanística, sáltanos, isto depende xa de cada ordenador. Se nos dá unha información detallada, que é unha información urbanística de todo o que se pode facer en esa edificación. Tamén se poden poñer aquí se referenciados os planos, ou se vamos a registro, por exemplo, os Useis de Santa Marta, neste caso hai varias actuacións, pero se queremos, por exemplo, o sub 6,
pois temos textos normativos e planos. Queremos a memoria do plan parcial, descárgase a memoria, e aquí temos este documento todo de, o plan parcial dos 6, non? E así están todos os documentos de planeamento, que estamos falando de planeamento de desenvolvemento. Hai máis de, aquí temos máis de 300 documentos sistematizados para poder consultar. E se vimos ahora aquí as descargas, desde estas podíase descargar a cartografía de todo o termo municipal por capas, nos distintos formatos que son os máis usados. Ou, agora, como novedad, podemos facer unha descarga dunha zona determinada. Por exemplo, queremos facer unha descarga de aquí, decimoslle que queremos a rede de transportes. Formatos, pois temos este formato, queremos en Shapefile. Pode ser por polígono ou por rectángulo. Marcamos eso, damos a descargar, e automáticamente nos descarga aquí. Levarles un tempo descargar a información, porque é pesada. Apareceríamos aquí a descarga para dar o uso que quera. Aquí está. Aquí están todas as capas de rede de transportes. As cartografías estas históricas que estábamos vendo tamén están descargables para a cidadanía. Este mapa tan maravilloso de 1900 pode ser descargar e guardar. E o teu 1796, que outra... Sí, este tamén, sí. Sí, abre os queres. No outro, tengo que ir a atrás. Pero que se pode descargar. Capas de planeamento, raster, que son planos parciais, ou digo, plans de ordenación antigos. Temos o do casco urbano do 66 e do 74, e vamos a ir poñendo máis. Vamos se referenciando. Bueno, servicios OCC, os mapas estos bases que estábamos vendo, calquer persona que está usando unha aplicación determinada de GIS ou que sea, e quere ter os mapas bases que temos nós, pois copia este enlace e o pon e se as pode usar tamén. Están a disposición. Bueno, a ligazón nada con o Instituto de Datos Espaciais de España, a IDE, a da Xunta e a IEL. E depois temos un tutorial que nos parecemos bastante interesante, porque moitas veces isto nós, porque usámoslo normalmente, pero o ciudadano a veces chámanos dicindo, mira, es que non sei como podo sacar a ficha de catastro, como podo fazer calquer cosa, non? Bueno, pois aquí, por exemplo, vamos a isto. Temos de todas as partes, temos un tutorial explicando con vídeo. Preme no número 3 a continuación urbanismo en red. Facemos unha procura no mapa, por exemplo, unha rúa. Abrimos a ferramenta de urbanismo en rede. Co primeiro botón selecciona un elemento no mapa. Desta maneira obterás toda a súa información urbanística, entidades relacionadas, planos, que dándolle o botón máis podes visualizar. Bueno, un pouco o que vos estaba contando eu, temos todo grabado de todos os pasos a seguir. E, bueno, que con isto... Sí. Non sei se hai algunha pregunta. Pois nada. Sí. O que sí, eso, o que dixemos antes, non? Que convidamos a cidadanía a que coñeza este novo xeoportal
que vai permitir, pois eso, acceder a moitísima información da nosa cidade, dende moitísimas perspectivas, e que vai a servir, bueno, pois para resolver moitas dúbidas e estudar e demais, non? Pero que a información pode usar basicamente para todo. Claro. De feito, hai aquí un aviso legal onde lles conta o uso que se lle pode dar a información que é municipal. Claro. Vale, pois nada, se non hai nada máis, vémonos en nada, media hora.